Sí. Ben, nos últimos tempos, como sabedes, creouse alrededor da situación da lingua galega no ensino unha grande polémica. Unha grande polémica que foi xestada no ámbito da política e completamente allea aos centros educativos, que nunca tivemos problemas para impartir nin para recibir clases en lingua galega. Esta situación conflictiva agravouse ainda máis coa publicación do borrador do decreto que fixará o uso das linguas no sistema educativo. Na Coordinadora de Equipos de Normalización e Dinamización Lingüística do Barbanza vemos con moitísima preocupación que a Consellería de Educación quere implantar un decreto de uso das linguas no ensino que reduza a presenza do galego nas aulas como lingua vehicular. Nós falamos desde o punto de vista pedagóxico, non desde o punto de vista político, falamos desde a perspectiva dos traballadores do ensino que nunca tivemos ningún problema para impartir as aulas en lingua galega e que temos a intención de seguir impartilas en lingua galega. Para nós, os docentes, este borrador de decreto presenta grandes prexuízos contra o galego que sintetizo nos seguintes puntos. En primeiro lugar, este decreto supón un gravísimo retroceso do uso do galego como lingua vehicular no ensino. Por primeira vez desde que se incorporou ao sistema educativo. Por primeira vez desde que temos democracia e que o galego se incorporara por primeira vez na súa historia ao ensino, agora comezase a retroceder. E isto faise incumprindo toda a legislación vixente, incluso o Estatuto de Autonomía, que obriga ao goberno galego a protexer e a fomentar a lingua galega. En segundo lugar, como todo o mundo sabe, o galego non está normalizado, non é unha lingua normalizada. Por lo tanto, está en desigualdade co castelán. E só a través dunha presenza ampla no ensino, por exemplo, que teña un mínimo de 50% das materias en galego, poderemos ir cara a un camiño de maior equilibrio. En terceiro lugar, vemos que se usa a introducción do inglés como coartada para facer retroceder o galego. Nós, evidentemente, non temos nada contra as demais linguas, pero hai outras maneiras de fomentar o plurilingüismo sen que iso supoña facer retroceder a nosa lingua propia e tamén a nosa lingua oficial. De se levar a cabo este borrador de decreto, pensamos que se provocará un fracaso escolar aínda maior, xa que moitos nenos e nenas non serán capaces de seguir as clases con normalidade. Ao mesmo tempo, de se levar a cabo a implementación deste decreto, provocaránse moitísimos conflitos entre as familias e conflitos entre os docentes. E isto será así só por a deixación de funcións da administración, que é quen ten que fixar todo o currículo educativo. Estas son, resumindo moito, algunhas das razóns que nos levan a rexeitar este decreto, entre outras moitas que poderíamos comentar. Durante os últimos meses foron moitos os pais e as nais, moitos os profesores e profesoras, e, sobre todo, moito alumnado que nos preguntaba por que se tiñan que cambiar as cousas cando até este momento non houbera ningún problema. Foron moitas as voces que diariamente e repetidamente se viñan queixar, viñan preguntar por que estas mudanzas necesarias, e por ese motivo quixemos que fose a comunidade educativa a que falase directamente coa sociedade. Por iso, hoxe aquí temos moitas nais, moitos pais, incluso algúns avós, moitos alumnos, moitos profesores. Non están todos, evidentemente, pero unha ampla representación da comunidade educativa, de centros de infantil, de centros de primaria, de centros de secundaria, de centros concertados, centros públicos, de todo o Barbanza, e que representa un sentir mayoritario da comunidade educativa da comarca do Barbanza. Están aquí para que eles poidan opinar sobre o borrador, porque eles teñen cousas que decir. Antes de deixarvos con eles,
quixera aclarar que o alumnado que está aquí presente, ademais de estar aquí de unha maneira voluntaria, como non pode ser de outra maneira, está aquí con a utilización dos seus nais, das súas nais ou dos seus pais, porque son menores de idade. Paso a palabra a eles para que opinen sobre este tema. Temos pues, unha situación normal, o sea, non temos ningún problema ni co galego ni co castelán, aprendemos as dúas sin ninguna dificultade, sen rebaixar ninguna, en la que preferentemente ao ser unha zona que para galego, pues, utilizamos máis o galego nas aulas, non? Pero bueno, eu, en que son galego falante, teño que reconocer que tería menos dominio do galego se non fora pola escola, polo instituto, que é o sitio onde aprendemos o rexistro oculto, a lingua patrón, o estándar. Tamén as materias que nos dan galego no instituto, pues, tamén nos dan libros, tanto académicos como literarios, que nos axudan, pues, a aprender o galego. Ademais, non nos temos que olvidar do equipo de normalización, que un mesmo xa, pues, aprende o galego escribindo artigos ou textos. Na miña opinión, na opinión da maior parte do meu centro, pois é que con este novo decreto vai haber menos materias en galego. A mí preocupa moito eso, tamén que haxe menos oportunidades para poder aprender e falar, escribir o rexistro oculto, que é a única maneira en como se pode